Á hora de falar da poesía de Xela Arias, eu destacaría tres claves. A primeira ten que ver coa idea de disconformidade, de rebeldía, de cuestionamento. A poesía ten que cuestionar a orde das cousas, afirmou nalgunha ocasión. Precisamente da man dese cuestionamento da orde das cousas, da orde establecida, Xela introduciu na poesía galega unha innovación temática, unha renovación do repertorio temático que tivo que ver pois, un novo tratamento das relacións humanas, coa introducción de escenarios urbanos, de imaxinería urbana. A outra idea ten que ver coa indagación. A poesía debe indagar, afirmaba tamén. Escribo para entenderme e para entender o mundo, dicía. E nese entenderse e entender o mundo radica, na miña opinión, a dimensión social da súa poesía, que é innegable. E a terceira clave, creo que é a máis visible de todas, ten que ver coa experimentación na lingua que tan ben dominaba Xela Arias e que tanto traballou, estirou, distorsionou, levou ao extremo e utilizou para crear brillantísimas imaxes insólitas que fan da poesía un dos discursos máis innovadores da súa época.